Moi boas a todos e a todas. E hoxe temos con nos a unha convidada moi especial, a Aurelia Balseiro, museóloga e directora do Museo Provincial de Lugo. Que tal estás? Moi ben acompañada e bueno, pois moitas gracias polo convite. Para comezar, quería facerche unha pregunta moi directa. Cal é o papel dos museos nas sociedades actuales? Pois coido que o papel dos museos, das institucións culturais da memoria, que lle chaman así os museos, na sociedade do século XXI, pois é absolutamente trascendental. Porque pasamos de ser esas museium, que como dice etimolóxicamente a palabra templo das musas, pasamos a ser ahora mesmo institucións culturais sin ánimo de lucro, por suposto, públicas, e dentro da nova definición que se estableceu polo ICON na conferencia de Praga fai uns anos, pois digamos que se definen os museos como ese tipo de institucións, pero que teñen que ademais abarcar ou abranguer outras funcións trascendentales para a sociedade moderna e globalizada, non? Os museos actualmente teñen que ser inclusivos, teñen que ser igualitarios, teñen que ser accesibles e teñen que ser tamén sostibles. E con todo eso, fomentando, por suposto, a participación cidadá, é porque os museos teñen que estar con e para a comunidade, para a cidadanía e a sociedade donde se enmarcan. Lugo é unha provincia que ten unha riqueza, unha tradición artística moi notable. Cales crees que son as principales influencias que marcaron a súa arte ao longo do tempo? Pois teríamos que retrotraernos á prehistoria, porque realmente a arte ven un pouquiño ligada ao pensamento abstracto. E xa estamos a falar non só do xénero sapiens, sino tamén dos neandertales. Entonces, xa de aquela, pois as covas de Altamira son manifestacións artísticas clarísimas. Entón, na provincia de Lugo temos esa ocupación humana desde a prehistoria que deu tamén esas manifestacións artísticas tan trascendentales, pois como, por exemplo, e hai que decilo, o Torques de Burela. Tamén, por suposto, mellorando o presente, toda esa produción ourive fantástica que temos na Mariña lucense. E logo, por suposto, a importancia fundamental dentro da historia do pasado noso romano, que aí incidiría que Lugo, fundamentalmente como capital dun conventus lucensis, dentro da remarcación administrativa do Imperio Romano, pois ten tamén ese papel fundamental do patrimonio arqueolóxico visto desde a óptica da parte romana. Pero a evolución histórica lévanos a ter tamén moitas manifestacións artísticas en todas as etapas históricas coñecidas, tanto no medievo como no renacemento, barroco, neoclásico, etc., ata chegar hoxe mesmo á arte contemporánea, donde tamén somos punteiros en moitas facetas, con unha canteira excepcional de artistas e de produción artística que se amosa a cotío pois en galerías, en museos, en centros de arte, etc. Cal é o papel que ten o Museo Provincial na difusión e na conservación da arte da provincia? O Museo Provincial de Lugo naceu en 1932 e daquela unha das funcións fundamentales que se estableceu para a súa creación pola Diputación Provincial de Lugo e logo a posterior inauguración primeiro no Pazo de San Marcos en 1934, que donde está agora no antigo convento de San Francisco foi en 1957 cando se trasladou, pero quero dicir con isto que a finalidade fundamental era reunir e conservar o patrimonio fundamentalmente arqueolóxico e de belas artes relacionado coa provincia, por suposto, con Galicia en xeral. Esa foi a primeira función, a conservación e, digamos que a reunificación dese patrimonio disperso en varias coleccións. Pero logo tamén outro das bases da súa creación foi o fomento, digamos que, da didáctica para, amosando ese patrimonio que se puidera aprender a nosa historia. E o museo empezou chamándose Arqueolóxico e de Belas Artes, pero realmente agora mesmo temos coleccións
espacios de etnografía, artes decorativas, belas artes e arqueoloxía, tamén antropoloxía, polo que, digamos que con todas esas disciplinas que amosamos e que conservamos, pois temos unha función fundamental de difundir o noso patrimonio a través do estudio, da investigación, pero tamén da exhibición e da programación de actividades relacionadas con o noso patrimonio para que calen na sociedade, porque está clarísimo que non se pode conservar o patrimonio arqueolóxico nin difundilo se non se coñece. O coñecemento e a divulgación do patrimonio de cada comunidade é a base para logo querer conservalo e transmitilo ás vindeiras xeracións. Estamos nun ano con moitas efemérides. Quero recordar que estamos no 75 aniversario do pasamento de Castelao, o 25 aniversario da consecución da muralla romana de Lugo do Patrimonio da Humanidade. Me imagino que estes feitos inundarán as tareas e toda a vosa programación do Museo Provincial. Gustaría que nos avanzaras un pouquiño por onde van a ir, os derroteros por onde vai a ir estas actividades nas vindeiras datas. Pois así é, un museo, si se trata de ser dinámico e de ser un museo vivo, pois ten que estar un pouquiño tanto destas efemérides e programar actividades en relación con todas elas. E temos un primeiro trimestre adicado a Castelao, como ben dices, está declarado ano Castelao do ano 2025, e temos unha serie de exposicións sobre a vida e a obra de Castelao, xunto con conferencias e tamén unha xornada sobre o pensamento e vixencia de Castelao na arte e no pensamento galego, e todo eso complementado tamén con outras efemérides importantes que aproveitamos para poñer en valor o patrimonio custodiado no Museo Provincial de Lugo en referencia con esos temas, non? Pois, por exemplo, estamos no Día da Ilustración, que este ano se dedica a un artista vivo, a Xosé Vizoso, mindoniense, do que tamén presentamos unha exposición retrospectiva sobre a súa vida e obra, xunto con tamén unhas xornadas, unhos faladoiros homenaxes a este artista, e logo, por suposto, outras efemérides, como ben dís, relacionadas co patrimonio arqueolóxico, relacionado coa muralla de Lugo, patrimonio da humanidade, porque o Museo Provincial de Lugo conserva tamén pois moitas epigrafía e certas pezas relacionadas coa muralla de Lugo, e por suposto tamén están depositadas no Museo Provincial de Lugo algunhas das excavacións realizadas na cidade. Todo isto fai que a programación expositiva dun museo tiña que ir un pouquiño camiñando coa sociedade. E se temos a Castelao, unha sala monográfica de Castelao, e é o ano Castelao, pois temos obviamente que sacar programación, actividades, pois xornadas, eventos, visitas guiadas, etcétera, que poñan en valor esas coleccións a través das efemérides que celebramos. Vai ser un ano bastante movidiño para vos, a verdade? Sí, está empezando con moita actividade, desde logo, sí, porque xa empezamos o 7 de xaneiro, foi o pasamento de Castelao, e o 3 de xaneiro xa empezamos inaugurando unha exposición bibliográfica en colaboración co Museo do Pobo Galego. Outra cousa importante, a parte de a cidadanía e a sociedade, tamén é importante a colaboración institucional, e iso é unha cousa que tamén hai que ter en conta para a celebración dos efemérides, estas aproveitamento de recursos en base a colaboracións institucionales, académicas, científicas, museolóxicas, de colectivos culturais, de asociacións, etcétera. Pois moi ben, vamos cambiar un poquinho tercio. Levamos uns anos especialmente observando como as nosas rúas na capital de Lugo, na provincia, nas distintas vilas da provincia, unha serie de muralismo, vemos obras na callejeras, obras de arte urbano, non? Que opinión che merece esta explosión, non? Que tivo a arte urbana lucense, e como invade as nosas redes sociais, como coñecemos firmas de
artistas, que son un orgullo para nós, da propia provincia, e como vemos como se valoran con grandes obras, como o Romano, como a Copora, como son proxectadas a nivel mundial, non? Recibindo nominacións e distincións por revistas prestixiosas dese mundo. Cal é a valoración que faz acerca desta nova explosión? Pois é curioso porque toda esa evolución ata chegar a donde estamos, que non é unha opinión, é unha certeza, estamos, digamos que aquí arriba, dentro da arte urbana galega, concretamente, porque chegou tarde realmente a consolidación, sobre todo do muralismo na cidade de Lugo e na provincia, chegou tarde, pero chegou para quedarse. Entonces agora mesmo temos grandes figuras, grandes creadores de arte urbana, tanto muralistas como grafiteiros, e, bueno, pues hasta unha perspectiva de decir que agora mesmo xa está unha manifestación artística institucionalizada, é dicir, penso que o Concello de Lugo ou outros, por exemplo, como de Burela, e tamén a Diputación Provincial de Lugo ao longo de todos os concellos, está espallando, está promocionando este muralismo, pero además dun xeito moi positivo, porque por unha banda dase liberdade creativa aos artistas, aos artivistas, a estes creadores que fan estas obras agora mesmo tan coñecidas e tan viralizadas, e por outra banda tamén son encargos concretos, non? Que realizan institucionalmente, sin contar, por suposto, os encargos tamén privados. Chegou para quedarse e agora tamén se está constituindo tamén realmente nunha forma de que estes artivistas se gañen a vida, pois facendo o que realmente queren, que é expresarse artísticamente, e facendo esas manifestacións que temos de arte urbana tan consolidadas agora mesmo, pero que tardaron un pouquiño en digamos que ser aceptados pola cidadanía, non? Eu teño entendido, é unha información que me pasaron, que o Museo Provincial tamén chegou a colaborar puntualmente en algunha das grandes obras que se fixeron na capital de Lugo. Non sei se nos podes avanzar algún detalle, si tenen previsto ou se foi satisfactorio esa colaboración, e lle gustaría a futuro poder colaborar, aunque sexa mínimamente, en algún tipo de obra similar. Bueno, realmente a colaboración foi mínima. Foi unha asesoría un pouco histórica para Manuel Pallín, o autor Joe 33, que é o autor da Copora, a Castrexa, como lle chaman todo o mundo. Espectacular, realmente sí que o é. Porque realmente Diego Asco, o tema do Xulio César, pois o que fixo foi unha reproducción dunha escultura moi coñecida e conservada, bueno, fora deste país, pero a Joe 33 tocoulle imaginar a unha castrexa, e concretamente a unha copora que chegou agora a chamarse a aboa dos lucenses, porque realmente era a tribu que estaba aquí nestes lares, bueno, pois na época protohistórica, non? E entonces necesitaba asesoramento a hora de representala, e aínda que basicamente todo vai en función do seu machine e do seu imaginario creativo, é certo que algunhas cuestións concretas, como por exemplo, e vámolo a decir xa directamente, pois a nivel de adobíos, o que son as doas do colar que ten a castrexa, a copora, pois son unhas pezas que se conservan no Museo Provincial de Lugo. A fíbula que ten suxeitándolle a roupa, pois tamén é unha peza real que está inspirada pois nunha conservada no Museo Provincial de Lugo. As racadas son esos pendientes preciosos que tiñan na cultura castrexa, unhos exemplos da ourivería máis interesantes que xunto cos torques que se conservan, pois tamén temos unha colección de ourivería espectacular que é ben de interese cultural como colección, e escolleu unha das arracadas máis fermosas tamén para representalas. Despois, por suposto, tuvo outras asesorías para temas de vestimentas, de peiteados, etcétera, etcétera. Pero
a do Museo Provincial de Lugo, concretamente o arqueólogo Enrique Alcorta e eu, pois foi do pouco que lle puidemos axudar a este gran artista tan consolidado e tan coñecido agora mesmo por todo o mundo, en base a ese mural e logo tamén ao seu traballo con concepto circo, non? Realmente temos unha canteira espectacular en Lugo, na provincia. Sin dúbida. No, pues quero agradecerche este testimonio porque era descoñecido, eu non o sabía, non? Eu tiña levantei unha pequena liebre, non? Pero pareceme moi bonito, pues, investigar para tanta xente que lle interesa o arte, sobre todo cando parte das rúas, non? Hai moita xente que falamos previamente que a xente necesita ver o arte para poder engancharse máis todavía, non, a elo. E sobre todo as xeracións de xoves, non, que necesitan involucrarse, unha inspiración para poder profundizar, non? Sí, a nosa obriga é esa, é dicir, non estamos facendo nada especial. Nosotros investigamos, estudiamos as nosas coleccións, pero despois de chegar a esas conclusións, a nosa obriga é transmitir o coñecemento á sociedade para que valore, conserve e transmita toda ese patrimonio cultural, material e inmaterial que se conservan nos museos. Moi ben, ao fío desto, gustaríame que me responderas a como crees que a arte é decisiva, non, na identidade cultural da nosa provincia. Pois é básica, quero decir, agora mesmo algunhas obras artísticas, arquitectónicas, arqueolóxicas, etc., son verdadeiras iconas dunha comunidade. Lugo, agora mesmo, represéntase basicamente pola súa muralla romana, a única muralla romana completa, que encima é patrimonio da humanidade, etc., etc. Temos outros patrimonios da humanidade, pero quen ve a muralla xa recoñece inmediatamente a Lugo. Entonces, ese xeito de convertirse en iconas, pois realmente non lle dalle máis valor, dalle un valor patrimonial que xa ten per se, pero dalle outro valor de difundir a nosa idiosincrasia, o noso pasado, e con eso vamos vai a sociedade, vamos as persoas que tamén nos identificamos con determinadas manifestacións artísticas, tanto pasadas como presentes. Para rematar, Aurelia, contanos que retos tedes dentro do Museo Provincial cara a futuro. Bueno, pois consolidar todos os éxitos que estamos agora mesmo colleitando, pois gracias a esa gran traballo que se fai non solamente desde a parte científica, sino tamén desde a parte didáctica e da museoloxía social, que a nosa compañeira Encarna Lago pois está tamén recibindo nese sentido a través da rede museística moitos premios e recoñecementos, pero a parte deso, consolidar e sempre mellorar, sempre tirar para adiante. É dicir, agora mesmo os retos os impón a sociedade que nos quere ver como museos vivos, como museos dinámicos e, por suposto, con esas cuestións tan clarísimamente definidas dentro a través da definición de museo do ICON, que pasa por ser fundamentalmente museos abertos á ciudadanía, sin ánimo de lucro, inclusivos, accesibles, igualitarios, etcétera, etcétera, e sobre todo integradores. É dicir, non se trata de que os museos teñan simplemente unha oferta, sino de que haxa unha bidireccionalidade dentro de todas as súas programacións, é dicir, unha participación cidadá tanto nas actividades que nosotros programamos como nas que eles nos piden que programemos. E concretamente, pois, por exemplo, por poñer un exemplo, agora mesmo estáse a facer tamén un traballo importante relacionado coa migración e coa comunidade migrante, ao mesmo tempo que se estudia tamén a arte do exilio, etcétera, etcétera. Pois ata aquí estivo esta conversa acerca do gran papel que desenvolvedes desde o Museo Provincial de Lugo, e darche as gracias, Aurelia, por enriquecer as nosas vidas co voso traballo e sobre todo tamén por protexer
eses tesouros que son a esencia da nosa identidade, a identidade do pobo de Lugo, a identidade de todos os lucenses. Quero invitar a toda a xente que nos sigue a que poida divisar en nas nosas redes sociais, como é no noso canle de YouTube, unha charla que temos contigo, na que formas parte, unha mesa redonda con artistas urbanos e con muralistas, que é moi interesante e amplía moito cousas das que tivemos a ben falar esta tarde. Así que hasta pronto, un placer estar contigo de Mariñán a Mariñán. Moitas gracias por transmitir o coñecemento do patrimonio cultural lucenses e parabéns por esta iniciativa.